Bueno, comunícase a todos os ciudadanos e ciudadanas de Pontevedra que se teñen que ir por unha denuncia á comisaría da Policía Local de Pontevedra que vayan directamente acompañados de un abogado ou unha abogada, xa que nesta comisaría, non teñen e non dispoñen de información confidencial para o ciudadano. Repito, Comisaría da Policía Local de Pontevedra non dispoñen de información confidencial para o ciudadano. Eu comprobino hoxe, que estamos a lunes 5 de maio de 2025. Estuve ali na comisaría entre as 21:20 e 22 horas. Estuve ali e comprobei que non dispoñen de unha oficina ou que sea, que non dispoñen de información confidencial para o ciudadano. O sea, que o que vai por unha denuncia, todo o ciudadano que está ali entérase de toda a privacidade. Sin motivo. De toda a privacidade, sin motivo. Así de claro.